Arrancou a Copa do Sar co Oleiros vencendo por 2-1 ao Porto do Son. A pesar dun intento de remonta, o equipo de Oleiros pasa á seguinte fase. Deu comezo a Copa do Sar na comarca do Barbanza e Santiago, e o primeiro encontro desta edición tivo lugar entre os equipos do Porto do Son e Oleiros. Un partido moi igualado onde a iniciativa inicial foi tomada polo Oleiros, que dominou a primeira parte. O equipo ribeirense protagonizou algúns intentos de gol, que finalmente non foron efectivos, pero seguiu presionando e logrou materializar 2 goles antes do descanso, pechando a primeira metade cun 2-0 a favor. Na segunda parte, o Porto do Son viuse mellorado, recuperando forza e xiro no xogo. Nunha xogada clave, un dos dianteiros do Porto do Son conseguiu penetrar na área contraria, pero foi derribado por un defensa do Oleiros, o que derivou nun penalti. O lanzamento foi efectivo e reduciu a distancia no marcador, deixando o resultado final en 2-1 a favor do Oleiros. Con esta vitoria, o Oleiros pasa á seguinte fase de competición. E xa en termos de Liga Autonómica, ambos equipos prepáranse para os próximos partidos. Por un lado, o Oleiros enfrontarase contra o S de Xuño este domingo na súa casa. E por outro, o Porto do Son xogará como visitante contra o CD Artes o mesmo día.